Concibida como un evento que busca a promoción do comercio local, o Concello organiza este vindeiro sábado a terceira edición da Feiriña. O evento terá lugar, como en anos anteriores, na Rúa da Capela. Participarán máis de 40 postos que ofrecerán todo tipo de produtos, dende roupa a complementos, pasando por alimentación ou mesmo a automoción e maquinaria. Cada ano que foi pasando, pois foi collendo máis dimensión, por sorte, e este ano vamos a contar con pois máis de 40 postos de comercio de distintos tipos de comercio, distintos sectores, tanto alimentación como comercio de roupa, maquinaria incluso, automóvil, etcétera, etcétera. Durante todo o día haberá tamén un bo número de actividades complementarias, con espectáculos infantís, actuacións musicais e mesmo unha degustación gastronómica a cargo do cociñeiro Manuel Rei. Este ano contamos cunha novidade, posto que, como estamos tamén a desenvolver un proxecto de promoción do agro e dos produtos do agro locais, que se chama Saberes e Sabores, de Outes, bueno, pois vai haber unha parte específica para produtos do agro, non? Mesmo, bueno, pois vaise levar a cabo un show cooking, tomando como base a cebola de San Cosme, que é un dos produtos estrela que queremos promocionar. A feira estará aberta de xeito ininterrompido, dende as 11 da mañá ás 11 da noite. Dende o Concello convidan a visitar ese día a localidade e desfrutar deste evento.